Posto de que dende En Marea vamos a apoiar esta proposición non de lei, non podería ser de outro xeito, pois diríxese a un asunto fundamental como é o da necesaria recuperación do patrimonio expoliado, tema do que xa temos falado aquí e de seguro seguiremos falando moitas veces. Unha proposición non de lei necesaria, vinculada cun capítulo máis dese expolio de moitos expolios levado a cabo polo réxime franquista do que, como dicía, deberemos seguir falando, porque ante o devandito expolio, o roubo sistemático, o saqueo do público para uso e desfrute da familia do dictador non cabe nin o silencio nin a indiferenza. Un expolio de expolios, roubos sistemáticos, agasallos forzosos que afectaron, segundo os estudos realizados, a unhas 200.000 persoas, a unhas 200.000 familias, alén do incontable patrimonio público que se incautou para a causa e do cal cabe é preciso facer aínda moito balance. Nos pensamos que, dende logo, é hora xa que volva o pobo que é do pobo, como Pazo de Meirás, por suposto, analizado polos historiadores e historiadoras como tan só a punta do iceberg de toda a armazón de propiedades expoliadas polo franquismo. Unha e outra vez denunciado neste Parlamento, símbolo máximo dese expolio e exemplo da auténtica vergoña democrática que supón que a familia do dictador aínda viva e se lucre de propiedades sustraídas á cidadanía, como as estatuas do Pórtico da Gloria, das que tamén falamos e que tras a aprobación dunha proposición non de lei que En Marea trouxo esta Cámara parece que por fin van ser protexidas mediante a súa declaración BIC, como tamén, polo tanto, os dous pilóns medievais dos que hoxe fala a proposición non de lei do Grupo Socialista, sustraídas da Igrexa de San Xoán de Moraime do século XI no Concello de Muxía, expoliados ao redor de 1960. Obras de gran valor que adornaban o patio da Casa Reitoral e de seguida pasaron a decorar a casa da familia do dictador. Un exemplo máis, ou non sabemos exactamente onde están, unha vergoña máis a que compre poñer solución. Por iso, dicía, dende En Marea votaremos sí porque é hora de que o patrimonio de todas as galegas e galegos deixe de formar parte da colección privada dos herdeiros da ditadura, é hora de que o roubado volva a ser patrimonio público, hora, en definitiva, de poñer algo de xustiza ante tanta injustiza.